Ola, eu son Lúa e hoxe farei o book trailer dun libro chamado Trece anos de Branca. Branca é unha rapaza que contrae unha hepatite que a obriga a quedar dous meses na casa agardando repouso aburrida e pensando en Lois, o mozo que lle gusta. Nun destes días coincide co seu decimo terceiro cumpleanos e seus pais regalanlle un álbum donde vai poñendo fotos e recordando momentos e anécdotas. Agustín Fernández Paz foi un um escritor galego licenciado en Ciencias. El naceu 29 de maio de 1947 en Vila Alba. En 2008 gañou o Primo Infantil e Xuvenil. Agustín tiña moitas obras, pero unha das máis destacadas é o libro Cartas de Inverno, unha novela xuvenil que saiu a luz no ano de 1995. O meu personaxe favorito foi Branca, porque é moi optimista e valente, e sempre sabe que facer. En toda a historia é a protagonista, é a que expresa os seus sentimentos. A min gustoume moito este libro, porque é moi sinxelo de ler e non ten unha linguaxe complicada. Se queredes saber como remata, animo vos a leelo.